Nesta noite de mércores marchamos ata o Concello de Barro. Imos recibir aquí no plató do Contrastes os candidatos do BNG, do Partido Popular, do Partido Socialista e de Xuntos por Galicia. Vai ser de seguro un debate ben intenso. Vémonos de contado aquí en Canal Rías Baixas no Contrastes Barro. Que tal, saudos? Noite de mércores e aquí estamos en Canal Rías Baixas esta noite dedicando o Contrastes ao Concello de Barro. Antes de nada, saiban que poden participar tamén a través das redes sociais empregando o cancelo Contrastes Barro. Agora saudamos os 4 convidados desta noite: candidato do Bloque Nacionalista Galego, candidato á reelección, Xosé Manuel Fernández Abraldes, moi boa noite. Boa noite. Candidato tamén do Partido Popular, Eduardo Ruadas, moi boa noite. Boa noite. Recibimos tamén aquí no Contrastes o candidato do Partido Socialista, José San Martín. Moi boa noite. E por último, saudamos tamén o candidato de Xuntos por Galicia, José Antonio Landín. Que tal? Moi boa noite. Boas noites. Benvidos os 4 ao seu debate, o debate do Concello de Barro en Canal Rías Baixas. Imos coa nosa compañeira Uxía Vidal ata Barro na procura de máis datos. O Concello de Barro, situado na comarca de Pontevedra, ten unha superficie de máis de 37,5 km. A súa poboación mantense prácticamente estática. Nestes momentos no municipio contabilízanse 3.637 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. No 2019, o BNG facíase coa maioría absoluta na localidade. O bloque pasaba de 4 a 6 concelleiros, gracias ao apoio de 1.166 veciños. O PP retrocedeu ata quedar con 4 concelleiros, sumando 782 votos. Tamén baixou o PSDG, representado agora por un único edil, logo de colleitar 377 apoios. A participación acadou o 77%, 7 puntos máis que na anterior cita electoral. Deste xeito, Xosé Manuel Fernández Abraldes mantivose na alcaldía. Foi o segundo mandato para o nacionalista, logo dun primeiro á fronte dun bipartito co Partido Socialista de José San Martín. Neste mandato, ademais, produciuse a ruptura definitiva entre o PP e José Antonio Landín, o seu histórico líder neste municipio, alcalde entre 1987 e 2019. O PP creaba unha xestora na localidade, poñendo á fronte a Eduardo Ruadas, que ademais será o seu candidato nas eleccións de maio. A manobra supuxo o paso de 3 dos 4 concelleiros que tiña o PP ao grupo de non adscritos, designando a Landín como voceiro. O xa expopular fundaba pouco despois Xuntos por Galicia, unha formación que concorrerá ás eleccións municipais na localidade coa denominación de Xuntos por Barro. E agora os 4 convidados esta noite teñen un minuto inicial para dirixirse a toda a nosa audiencia. Comeza o candidato do Bloque Nacionalista Galego por ser a forza máis votada nas eleccións do 2019. Ten vostede 60 segundos a que lea a súa cámara. Este mandato vai quedar marcado pola pandemia que sufrimos. Eu, antes de nada, quero recordar e demostrarlle un cariño a todas as persoas que sufriron a pandemia e ao mesmo tempo a todos os que perderon uns seres queridos. Destes 4 anos consolidamos moitos dos avances que conseguimos durante os primeiros 4 anos de mandato para mellorar a vida da xente. Unha das afectadas polo intento da Sareb de desaloxar a varios veciños da Rúa Bouza do Rei dicía estas semanas: levo 12 anos vivindo en Barro, vívese moi ben, eu non quero marchar daqui. Rematamos o mandato cos deberes feitos. Investimos máis de 3 millóns de euros en mellorar Barro, pagamos a débeda de forma anticipada e sin subir os impostos. Eso grazas a un gran equipo e a implicación e a colaboración de toda a veciñanza. Grazas, señor Abraldes. Minuto inicial para o candidato do Partido Popular. Ten 60 segundos a que la cámara. O meu nome é Eduardo Ruadas e son o candidato ao Partido Popular á alcaldía de Barro. Quero transmitir coa miña ilusión un proxecto de persoas comprometidas para poñer a Barro no bo camiño. Con maior agradecimento a Canal Rías Baixas por permitirnos manter este debate e expoñer as nosas propostas de goberno. Formamos un equipo de futuro renovado que presenta de xeito real o noso concello e que ven a traballar e resolver as necesidades de todos os veciños. Somos a única alternativa real de goberno despois para mostrarlle ao BNG
e o PSOE o desgaste que se veña mantendo. Quero empezar un partido con destreza, con maioría, e facelo dunha forma que poidamos seguir adiante. Imos a construir un centro do maior e un centro de día. Solicitaremos a impulsión e inclusión de FP IES de Barro. Xa o seu minuto inicial, imos co minuto inicial do candidato do Partido Socialista, 60 segundos a aquela Cámara. Ola, moi boas noites. Eu tamén quero primeiro iniciar agradecendo a Canal Rías Baixas a oportunidade que nos dá, tamén ter un recoñecemento a todas as persoas, os veciños e veciñas que faleceron durante a pandemia. Presentámonos novamente ás eleccións, preséntome por cuarta vez ás eleccións cun grupo de xente que está animado, que ten moita ilusión e que ten moitas ganas de cambiar Barro. Barro non foi igual estes últimos 4 anos que os primeiros 4 anos do goberno bipartito. Eses primeiros 4 anos fixeronse políticas para todos e para todas. En estes últimos 4 anos se olvidaron moitas políticas que fixéramos nós naquele goberno. Temos a posibilidade de dar un cambio, temos a posibilidade de liderar o próximo goberno de Barro e vámoslo intentar, porque para eso levamos un gran equipo e o Partido Socialista, ademais, creo e penso que somos a mellor candidatura que se presenta a estas eleccións en Barro. Gracias, señor San Martín. Minuto inicial pro candidato de Xuntos por Galicia, 60 segundos a aquela Cámara. Sí, hola, boas noites a toda a veciñanza que nos acompaña dende Barro e tamén a Telesalnés por deixarnos traer aquí. E nós presentámonos, agradecemos eso, como decía, a toda a veciñanza, sobre todo a aquelas persoas que no último ano, sobre todo, nos animaron a facer un partido novo, a presentarnos, e nós vámoslle a corresponder. Barro necesita outro tipo de política, necesita outro tipo de visión de concello, cunha visión de crear riqueza e, acordándose, mirando para atrás, vemos que nós si o fixemos estes 8 anos de goberno, foron, pois eso, vivir do que heredaron, mal administrar en tempo que caíron cartos por todos os lados, sobre todo das licencias do polígono e dos IBIs, e, bueno, nos trataremos de crear riqueza, de crear ilusión e de facer que Barro volva a medrar. Gracias, señor Landín. Bueno, pois agora xa están os primeiros discursos en riba da mesa, así que comezamos xa a debater neste primeiro bloque do debate de Canal Rías Baixas. Imos falar de infraestructuras, urbanismo, dotacións de servizos públicos e atención ao rural. Vai comezar o candidato á reelección polo Bloque Nacionalista Galego. Quixera preguntarlle precisamente sobre infraestructuras, polo traballo feito nesta materia nestes últimos 4 anos. Cando queira. Bueno, nós eu creo que temos os deberes feitos porque hai dúas infraestructuras importantes, unha que xa está aí ás portas e outra que tamén se está chegando. Unha delas é un novo centro de saúde que, grazas á xestión do goberno municipal, puderon acelerar os plazos para que se avance na construción dese equipamento e o que nos vai a permitir que toda esa zona onde está ubicado o solar, onde vai ser o centro de saúde, se pode dedicar a equipamentos novos. Isto vai nos permitir liberar espacio do centro de saúde vello para que se monte nese lugar un centro de día que era o espacio que estaba reservado xa no plan xeral para ese equipamento e acondicionar todo aquel entorno. Outro dos avances grandes que hubo foi na necesaria depuradora para chegar co saneamento a todo o concello. Compramos os terrenos, agora xa por fin xa temos o orzamento do proxecto que vai a 2.600.000 euros e unha vez que temos eso en marcha, pois xa o que nos queda buscar a financiación para apoiarnos noutras administracións e que esa depuradora sea unha realidade canto antes. Iso vai a cambiar moito a configuración dos servicios no concello e é unha infraestructura imprescindible. Pois abrimos o debate e imos co candidato do Partido Popular. Desde o Partido Popular traemos para Barro a construción de un centro de día, algo imprescindible que ao redor dos nosos concellos dispoñen todos aqueles. Desde o Partido Popular queremos dispoñer de un lugar para os nosos maiores. Non debemos olvidar que eles siguen formando parte do noso futuro. Neste centro dispondrán de personal e atención especializada, podrán desarrollar xogos, talleres e compartir con xente da súa idade. Fundamentalmente é importante para a súa saúde. Nunha palabra, un centro de día. Teremos sempre en conta os veciños a hora de cubrir as prazas, sendo prioritario os veciños do noso concello. Moitos pensarán que todo isto é fume por estar no momento en que estamos, pero a partir do 28 de maio
Si gobernamos, eso será unha realidade. Pois escoitamos tamén o candidato do Partido Socialista. Bueno, pois nós está claro que hai inversións nas que podemos coincidir que son moi importantes para o futuro de Barro e que penso nas que temos que ir da man. Inversións como a depuradora principal do Concello é unha inversión que é importante acadar financiación para levála a cabo, porque levamos cos terrenos comprados desde o ano 2019-18 e non se fixo nada aínda, nada máis que ese proxecto, e non se acadou ningunha axuda para eso. Nós queremos cambiar a fisonomía total do Concello, queremos mellorar a seguridade vial, queremos facer algo que incluso ao Concello de Barro lle pode costar 0 euros, que é conseguir investimentos doutras administracións, como pode ser o Ministerio de Fomento, e realizar 3 obras, 2 delas prácticamente unha confirmada e 2 en estudio, que serían o feito de mellorar a seguridade vial á entrada do Concello. Todo o mundo sabe que ven da parroquia de Curro e da parroquia da Portela hacia o San Antoniño que hai un problema importante de acceso e de accesibilidade. Ali hai moitas veces que os camións mismo e os coches é un punto continuado de accidentes non moi graves, pero que é unha zona importante para que se coloque, para mellorar a seguridade vial, unha rotonda nesa zona. Nós queremos tamén mellorar a conexión entre Valiñas e a conexión entre Curro e o centro do San Antoniño, creando pola zona do San Antoniño, pola zona de Valiñas, as cunetas tendidas que está facendo a Diputación, obra que sería da Diputación, e continuamos despois. Vamos darle tamén a palabra ao candidato de Xuntos. Sí, bueno, pois nos está dicindo que cando fai 8 anos nos deixaron a alcaldía, en Barro quedaban 2 carreteras de Diputación, unha que quedaba un trozo solo en Valiñas, aquelo sigue 8 anos igual, ali no medio en Piñeiro. Logo quedaba a carretera do San Amaro. Na carretera do San Amaro, neste último ano, 2 anos, levase invertido un montón de pasta, e aquelo, para nós, é tirar os cartos. E logo, o tema fundamental en este momento, en canto a equipamentos, que é o tema do saneamento. Fai 8 anos, o Bloque Nacionalista Galego chegou á alcaldía de Barro con 2 grandes promesas. Unha, que era baixar impostos, porque o PP había feito un catastrazo, según eles. Bueno, os impostos seguiron, aunque só sea por o IPC, subindo, apareceron algúns novos, e o saneamento, 0. Puxéronse 4 tubos onde estaban hai as mismas depuradoras que heredaron, 4 tubos conectados ás redes principales, e nada máis. Se vendeu fai 8 anos que se iba a facer o saneamento. Que se leva feito desde entonces? Pois fai 4 anos, por estas fechas, o alcalde anunciou aí a bomba e platillo que había comprado os terrenos para a depuradora para todo o Barro. É imposible, nós opuxámonos, seguímonos apoiando e opondrémonos porque é imposible que aquelo sirva para nada. Bueno, pois xa saíron varios asuntos importantes para o Concello de Barro, como é a cuestión do centro de saúde, a cuestión desa nova depuradora. Eu tamén sumo a eses argumentos para que tamén o teñan en conta a atención aos núcleos rurais e o mantemento das infraestructuras no municipio. Devolvémoslle a palabra ao candidato do Benegal, lembrándoles que así todo é un debate e na medida en que se respecten poden intervir cando consideren oportuno. Solo facer unha corrección. Desde que estou de alcalde non se subiron os impostos nin o IPC, conxeláronse tal como estaban. É evidente que facer unha nova depuradora leva un tempo importante, porque primeiro hai que planificar. Nos exprimimos ao máximo hasta onde daban as depuradoras que había, pero planificamos o saneamento integral de todo o Concello. Para iso é unha inversión moi importante a que hai que acadar e ao mesmo tempo é certo que sin un proxecto redactado é difícil de conseguila. En canto aos núcleos, eu creo que fixemos innumerables obras para mellorar os accesos aos núcleos, valorando moito os terrenos donde se está construindo e a xente está comprando solares para facer casas, porque as infraestructuras para os núcleos están mellorando moito, o cal redunda en valorar moito tamén a posibilidade de que a xente se asente no rural. Barro está aguantando población no rural e iso é porque os accesos están moi definidos. E é evidente que hai que actuar en moitos máis aspectos e en todo caso tamén no tema da seguridade, non?
E a Cidade Viaria eu creo que se reflexa nun dos grandes proxectos que eu me empeñei en que se fixera desde que son alcalde, que é a obra de humanización da Praza do San Amaro, que a pesar da oposición en contra de grupos da oposición, pois eu creo que quedou un espacio impresionante para disfrutar os veciños e os visitantes todos que chegan ali a través do Camiño de Santiago. Pois imos tamén co Partido Popular. Para o Partido Popular creo que a creación de vivienda en Barro é imprescindible. Se queremos que Barro teña un futuro, sabemos das necesidades que teñen os nosos xóvenes para chegar a unha vivenda. Desde o Concello facilitaremos a obtención de permisos para a construción e rehabilitación de vivendas a todos aqueles que accedan á súa primeira vivenda. No ano 2004 nace un proxecto urbanístico en Barro creado e pagado polo noso Concello que os nosos veciños non chegaron a ver. En ningún momento tuveron a oportunidade de poder facerse con el. Entonces, nós queremos que eso salga do caixón dunha vez por todas e tratar de facer viviendas, facer terreno para poder construir ese proxecto que naceu no ano 2004, sacalo ao mercado. Sabemos que está aí, que está guardado en un caixón, e temos que impulsalo da forma que sea para que con el Barro teña vivienda e Barro teña un sitio onde poder acceder os nosos xóvenes. Sumaba todos os argumentos o candidato do Partido Popular a cuestión da vivenda en Barro, de novo candidato do PSD a PSOE. Sí, nós queríamos seguir cas propostas que facemos en canto ás infraestructuras. Temos varias que seguimos con infraestructuras doutras administracións. A ver, eu creo que o Concello ten que ser un garante de petición de necesidades e desinversións. A ver, o último saneamento que se fixo no Concello de Barro data da época de Juan Froján, que era no goberno de Emilio Pérez Touriño, que se fixeron un saneamento no lugar de Outeda e outro en Villaverde, que fixera a Consellería de Medio Rural naquel momento. Medio Rural e Medio Ambiente, ano 2008-2009. Unha inversión que fixeran para todos os concellos, non como fai agora o PP, que fai inversión solo para concellos de color, bueno, do seu color. É verdade que en Barro tamén é verdade que o goberno nunca pide unha subvención nada máis que a do plan marco, porque as subvencións todas do punto limpo, as subvencións do punto limpo móvil, as subvencións de investimentos en medio ambiente, que salen todos os anos, salen as subvencións, non se piden nunca se piden, non sei se pide agora unha últimamente, pero en principio son subvencións que lle dan a todos os concellos, que son en réximen competitivo e se suelen dar, non como as das obras que se van por orden de chegada e xa saben todos cando teñen que entrar. Nós vamos a pedir ás administracións cas que podemos falar e pediremos que se humanicen, que se faga unha senda peonil entre Valiñas e a Gándara con cuneta tendida para augas pluviais. Ali hai algúns problemas, algúns veciños teñen problemas cas augas que lle entran nas casas. Estamos buscando a maneira de que se lle solucione, falando ca Diputación, tamén se fala co Concello, está claro, e buscando a maneira de que eso se solucione, como se fixo na zona do San Amaro e como se vai facer na proposta que levamos de facer unha senda peonil nos trozos que faltan entre Curro e a Portela para mellorar precisamente a seguridade vial. E ademais a Xunta temos que pedirlle tamén as parcelarias, que avancen as parcelarias, que se empecen cas pistas na parroquia da Portela e que tamén se diseñen xa as fincas na parroquia de Perdecaná e Barro 2. Bueno, non falando un pouco das carreteras, decía que da Diputación quedaba unha carretera que era do San Amaro e un cacho en Valiñas. O de Valiñas é igual, e o do San Amaro, pois, bueno, estáse facendo por ali unha chapuza. Pero hai unha obra fundamental que non se pediu nada, nin se gestionou absolutamente nada, pois, bueno, dicir que en 8 anos aquí invertiuse o que se recaudou a moreas de licencias municipais e dos IBIs, pero non se conseguiu un duro, máis co que veu así por lei, isto decía o compañeiro do PSOE, máis co que veu por lei non se molestaron en pedir unha subvención a nadie, nin pedir unha obra, nin pedir unha inversión. A carretera 531 sigue aí como a deixamos fai 8 anos, aí non se gestionou absolutamente nada. Fíxose a na zona do polígono de Sequeiros, unha rotonda que estaba adxudicada prácticamente fai 8 anos, se veu facendo, pero do resto non se invertiu nada, nin na zona por onde máis transita, nin pola zona bella de Curro. Logo, decir que fai
xa 2 anos, un ano, nós lle propuxemos ao grupo de goberno unha modificación, unha adaptación do plan xeral para un pouco ver esa xente que ten ao mellor un terreno que está aí edificable, que está pagando o IBI por el, pero por as razóns que sexa, que non ten accesos ou que por outras razóns non pode edificar. Barro necesita unha revisión urxente do plan xeral, necesita terreno industrial outra vez para ampliálo, porque tramitar isto leva un tempo, é o terreno para urbanizar, é o terreno para edificar. Nós queremos un barro dinámico, un barro con mentalidade de empresa, que xenere riqueza para despois repartila, que haixa donde traballar e que haixa donde vivir. Non andar por aí a política da miñoca, que eu lle dixo ao alcalde moitas veces, con berbericho abrindo outro e o último ábrese contra a cabeza. Barro non gestionou estes últimos 8 anos, non se gestionou un duro fora do que veu así do ceo, do que veu por lei, non se fixo nada. Pois recollendo o que acaba de decir o candidato de Xuntos por Galicia, pregúntolle de novo, candidato do Bloque Nacionalista Galego, e en concreto pregúntolle o que acaba de indicar José Antonio Landín. Necesita unha revisión urxente o plan xeral no Concello de Barro? Non, eu gustaríame 3 pinceladas, evidentemente dos 3 millóns de euros que se invertiron en Barro non todos eran do Concello. Unha parte boa así, máis de 1 millón, o resto foron de outras administracións. Evidentemente o candidato PSOE non se acorda nin dos proxectos que foron financiados con subvencións da Xunta cando ele estaba no goberno comigo, non? E en todo caso recordarlle ou dicirlle ao candidato PP que é normal que non coñeza pola miúdo o funcionamento da administración, que non hai nada no caixón en Barro, non hai nada que teña que facer o Concello en canto a vivenda, e en todo caso, mellor escoitou falar de Ovidas, pero non sabe ao que se refire. En todo caso, o plan xeral foi aprobado polo goberno anterior. Contéstame isto, non, de verdad, contéstame isto, de verdad. Non, que me parece mal. Contéstame cantas subvencións conseguiches da Xunta, cantas subvencións pediches máis do plan marco. Pois para parques infantiles, para outro tipo de obras de acondicionamento e demais. As que eran fáciles de que non foran dirixidas. Cantas pediches de saneamento? De saneamento non pediches ninguna, porque non saben dar, está claro. Eu hasta ahora respetei, bien, vale. Entonces, plan xeral, problema do plan xeral. Se alguén o fixo mal, fixo no seu día quen estaba gobernando. Cal é o problema? Que hoxe en día se pretende facer unha modificación do plan xeral, a mitad dos solares de Barro volven a ser fincas outra vez de agricultura, porque hoxe en día a lei do solo da Xunta de Galicia non permite que se aumenten os núcleos, e o que faría sería recortar os terrenos urbanizables, que, por certo, terrenos urbanizables que o Concello de Barro somos exemplo na rapidez e nas facilidades para dar licencias, tanto de proxectos de obra de vivendas unifamiliares como para empresas que se sentan no polígono. E se lle pregunta a calquera empresa ou se lle pregunta a calquer técnico, a calquer arquitecto, diráche que o Concello de Barro é quen máis facilidades e quen máis facilidade ten para dar licencias. Non hai bolsas de terreno do Concello, hai bolsas de terreno de particulares, que no 2003, en todo caso, quedaron definidas como bolsas de actuación que teñen que facer os particulares e que eso vai ser imposible de que desarrollen eles, os particulares, non o Concello. Entonces terá que o Concello tomar o timón, usted que está ali solo para cobrar o sueldo a final de mes, para cobrar o sueldo, garantizarse unha pensión, o desarrollo do polígono de unidades de actuación, o inicio do Concello, se non houbera caducado, o desarrollo de unidades de actuación para vivenda, o desarrollo das iniciativas en canto a desarrollar terrenos que poden ser urbanizables son iniciativas dos propietarios, e hai un feixe de solares en Barro pendientes de urbanizar polos seus propietarios que cando quera darse licencia, pero son iniciativas privadas. Partido Popular. Pero pode ser unha iniciativa do Concello tamén. Pero é que non hai iniciativas, non hai luces, non hai ganas de traballar, eu teño aquí un esquema que aporta a Xunta de Galicia, que desde o ano 2015 usted non pide ninguna subvención medioambiental. Para nada, é que nos pide para nada. Cando, desde o ano 2015, cando nos últimos anos o 70 ou 80% dos concellos levan esas subvencións, sea moito, sea pouco, para saneamiento, para depuradora, para o que faga falta. Son inversións que creo que temos moita necesidade delas en Barro. En canto ao... Solo unha contestación breve. Mira, o proxecto da depuradora fixo o Concello. Sabes por qué? Porque a conselleira que lle tocaba facer o que lle fai para outros concellos díxome
que era complicado e que iba a ser difícil. Entonces, antes de que nos mareen, porque é o que fai o goberno da Xunta do PP agora, darche datos incompletos para axudarche a facer a oposición cando realmente non che contan a verdade de todo, esa depuradora, o normal é que fixera o proxecto a Xunta e que a executara, co apoio económico do Concello, que estamos adiantándonos, estamos indo por diante, porque é a única maneira, adiantarte, e cando lle chegue co proxecto a conselleira, dice, mira, o proxecto xa está, e ora o financiamento de onde sacamos. Continúa o Partido Popular. Vale. Perfecto, me parece unha idea fabulosa, pero usted isto ten que contar que foi a Xunta de Galicia, presentou o proxecto e veuse cas más vacías, porque no Concello non sabemos nada dese proxecto. Non sabemos. O proxecto pagou, o conocido se pagou, pero non houve un O proxecto está a disposición de todos os grupos municipales desde o primeiro día. Desde o primeiro día este a disposición. Unha maqueta. Non, o proxecto inteiro. Que foi o que lle dixo a conselleira? Chegou a falar con ela? A conselleira díxome que non iban facer o proxecto cando lle fan a outros concellos. Pero usted por eso o presentou Concello o proxecto. está agora presentado e estamos esperando a que nos contesten. Claro, pero habrá que Entonces, buscar... non é o problema de non pedir, claro que se pide. É claro que se piden subvencións. Outra cousa polo que é acabamos de que ver, usted non pide. a maneira de adxudicar os distintos programas de subvencións que ten a Xunta de Galicia non é a da Diputación, que hai un reparto igualitario para todos os concellos. Ali vai por concurrencia competitiva e logo os criterios de a que concellos se lle dá ou non se lle dá esa subvención son moi seus. Últimos segundos para o Partido Popular. Para infraestructuras, usted no ano 2021 isto concederonlle nada, unha miseria. No ano 2022 presentou varios concursos e non lle deron a puntuación necesaria para darlle ninguna. Dígame usted cal é o problema, entonces. Entonces non é que non pedir as subvencións, é que esas puntuacións saben as eles como están. Como as fan? Ahora, Si hai usted unha presenta un proxecto, mira, si usted presenta un proxecto... hai un dato. O conselleiro de Medio Rural, na campaña pasada, estuvo dicindo ao PP, o señor Landín, que o Concello de Barro non pedira nin os cartos e que non fixera ningunha inversión en Barro, cando acababan de gastar 1,5 millón de euros en pistas da parcelaria que el nin sabía. O sea que gástase máis cartos ali dos que eles saben. O problema é que cando se quer utilizar a Xunta como campaña de propaganda, pois dan datos a medias, e os datos non son tan reales como José Samartín. Eu teño para os dous, ademais, Perfecto. teño para os dous. O alcalde Abraldes, candidato do BNG, neste caso, o alcalde actual, lle ofrecen presentarse unha subvención para unha cousa sinxela, que non lle costa nada ao Concello, non lle iba a costar nem presentar, unha campaña de esterilización de gatos que paga o Ministerio. Non interesa, non interesa. A Xunta, último saneamento, no ano 2009, 8, non se fixo ningún. Agora vamos, cando marchemos daqui, empezamos en Ribadumia, pasamos por Portas e por todos os concellos do Partido Popular, Campo Lameiro, Moraña, empezas a ver carteles da Xunta con ese sistema de entrada por orden de entrada. Cando a Xunta vai cambiar esa política? Cando a Xunta lle vai dar ao Concello de Barro pois a axuda para facer a depuradora que levamos sin ela tantos anos? Eu creo que é o que temos que facer. Ese é o que temos que facer os 4. Justo no seu sitio non, Landín. A depuradora, escoita, perdona, a depuradora hai que facela, porque a depuradora é imprescindible. E xa non digamos os de Barro e os de Valiñas, que vamos a núcleos rurais, que non teñen unha casa saneada, nin unha casa saneada. E a nosa proposta, a principal proposta, é que todas as parroquias polo menos teñan casas saneadas. A parroquia de Valiñas e a parroquia de Barro non teñen nin se lle espera. É verdade, pola situación, pero tamén é verdade que se a depuradora non se poñera aí, pois toda a obra que se fixo de Perdecanai para conectar todas as casas sería imposible. Teremos que estudiar, entre todos, e con ese proxecto que hai encima da mesa e aquele estudio que se fixera no 2015, como lle damos o saneamento a esa xente. Nós temos unha idea, vamos a poñer encima da mesa, vamos facer a proposta, e despois vamos ver a ver se somos capaces de que os veciños nos apoien para levála a cabo. Esa é a nosa intención. Pecha esta rolda, candidato de Xuntos por Galicia. Vamos, falando do saneamento, que é un tema que aflige a xente, xa non necesita afligio, porque agora cada día está máis costoso vaciar un pozo, porque se os pillan, lle dan leña, pero bueno, pois, en primeiro lugar, que se lle vai vendendo aos veciños de Barro, aos veciños de Agudelo, xa non dixo os de Curro, que están servidos, gran parte deles, pero outros non, que a depuradora no Carballal vai a ser a solución é que non se o cree nadie. Como vai vertir para ali a xente de Constenla, a xente de Búa, a xente de Valiñas de toda a parte que teñen os tubos feitos? É que é imposible.
E logo despois se plantea, o alcalde vende aí, unha depuradora para 3.500 habitantes. Ou pensa que para aí non vai a verter ninguén, ou, polo menos, ti planteas, se tes ambición, se miras un pouco para diante, a conseguir unha depuradora, pois, unha vez que estás en marcha, é igual para 3.500 que para 5.000 ou para 7.000 habitantes. Non tes nin idea, non das golpe, non traballas, andas por aí, calmar no bolsillo e con un langrán, cunha máquina de fotos ao lombo, perseguindo a xente. Eu podo che dicir que perseguides a xente en barro, non a deixades traballar. E volvendo ao tema de vivendas, tendes no queixón, a depuradora está pensada para 4.500 habitantes. Hai que estar atentos aos datos. Ou me respeta, ou me deixa falar. Bueno, é un debate, pero me deixa falar. A depuradora para 3.500 habitantes... Deixamos que remate José Antonio Hernández. Pero a ubicación dos habitantes... Señor San Martín, deixamos que remate... Deixamos que remate José Antonio Hernández. En contra da ubicación da depuradora, porque non é o sitio. E estamos en contra de que se faja pensando en 3.500 habitantes, porque non é futuro, eso non é nada, eso é volver ao mismo, que non quero ser reiterativo, a política da miñoca, ir que pasen os días, que veñan os meses, que se cobra o sueldo e a ver se marchamos. Entonces, nós plantexamos un tema de saneamento como a xente non prometelo e prometelo, cousas irreales e cousas que non van ir a ningún lado. E lévase 8 anos prometendo, gastáronse 100 e pico mil euros porque non sabe nin o que, e ali está aquelo que o Bagén lle puxo, que aquele é o Parque do Salgueirão, porque eso non ten futuro, eso non vai a ningún lado. E pasarán, agora ben, a culpa de que en Barro non avance, ten a Xunta, porque non lle fai nin o centro de saúde, nin a depuradora. Eso é as perspectivas. O Concello non gestiona, non fai. Grazas, señor Landín. Bueno, xa se falou neste primeiro trito do programa de impostos, á volta da publicidade, falamos de economía e emprego aquí no Contrastes Barro. Noite de Contrastes Barro, aquí en Canal Rías Baixas. Nesta segunda parte do debate imos falar de economía, de emprego, de sectores productivos e de turismo. Comezamos polo candidato do Partido Popular. Pregúntolle como valora a xestión económica do goberno local do BNG. Pois eu en estes momentos simplemente quería facer un apunte sobre a depuradora e o saneamento. Levamos 8 anos co mismo problema, ca mesma historia e sempre ca mesma cantinela. Temos de unha vez por todas que chamar donde teñamos que chamar, na Xunta, na Diputación, donde sea, pero temos que chegar a un consenso para poder poñerlle fin a un problema que arrastramos ano tras ano. Sobre a cuestión que lle preguntaba da situación económica e a xestión do goberno local? En canto á economía, teríamos que falar para a mellora do comercio local. Teríamos que crear un plan de empreo no noso Concello e ver cales son as necesidades de Barro. Habilitaríamos un aula de estudios municipal para impartir cursos de formación laboral e permitir aos veciños e veciñas que teñan un lugar para estudiar. Recuperaríamos obradoiros e escolas taller como algo fundamental para o noso Concello. Daremos oportunidades aos veciños de que se formen en diversos oficios. Impulsaremos a creación de un posto de traballo de un técnico de empleo, algo que non hai actualmente no Concello. Para o asesoramento laboral dos veciños, sabemos que hai en Barro moita oferta de traballo. Temos compromiso coa educación para implantar no IES de Barro módulos de formación profesional e, en concreto, unha formación dual, donde haya actividades e prácticas con empresas. Pois escoitamos tamén o candidato do Partido Socialista. Bueno, cando preguntas pola xestión económica do Concello, supoño que falas de os números económicos. Está claro que hai que saber onde vimos desde o ano 2012 cunha débeda de 1.000.000 e pico mil euros. Naquel momento o Goberno do Estado fixolle facer aos concellos un plan de axuste. Ese plan de axuste convirteuse en pagar un crédito que se veu pagando desde o ano 2012 hasta acabaría ahora o 2022, é dicir que o Concello o que fixo foi liquidalo 2 anos antes para poder ter liquidez e poder facer gasto do remanente que tiña, cousa que non podía facer pola Lei Montoro, hasta que despois un goberno socialista permiteu por culpa da COVID, a verdade que sí, poder facer uso dese gasto. E a verdade é que si se liquidou esa débeda, é unha débeda que se ven liquidando, que estuvolle privando ao Concello de ter inversións máis fortes, porque eran unha media de
cento e pico, 200.000 euros por ano que había que pagar e que non se podía facer inversión con eles e no orzamento tiñan que estar consignados. Unha vez que se paga eso, pois eu creo que agora temos unha situación económica potente para poder facer frente a máis inversións, a poder chegar á Xunta de Galicia e dicirlle vamos a facer un convenio para facer esta depuradora, nós temos cartos, podemos facer cousas, pero a ver canto vades poñer vos. Hai que facer convenios con outras administracións, nós non podemos permitir, tendo cartos no caixón, que o Colexio de Barro, aínda que non sea competencia municipal, este como está. Tuvo baños pechados estes días aí atrás, os pais nos trasladaron eses temas, os pais teñen que facer bancos para poñer ali fora, e a verdade é que é un colexio que é moi mellorable, e eu creo que desde o Concello teñen que botar man deso. Escoitamos a José Antonio Landín, que por certo xa introducía no primeiro treito do programa a cuestión dos impostos cando queira. Sí, bueno, a xestión que ten Barro de postos de traballo, e falando da deuda tamén, porque claro, parece que eu deixei aí un tiburón que comía o Concello, pero claro, eso trátase de ter un pouco de mentalidade de empresa a ter a política, o reitero, e quero ser reiterativo, a política da miñoca que ten o alcalde que temos en Barro neste momento. Eu quixera só unha pregunta concreta para o señor alcalde. Canto leva recaudado o Concello de Barro solo de licencias municipales do polígono, sin contar outras cousas. Entonces, falar de deuda cando ti deixas unha inversión, o parque móvil do Concello non se tocou, está aí, bueno, con 8 anos máis, e máis, a motobomba está tirada, sei que non hai rodas, pero bueno, non se invertiu, estáse vivindo, Barro leva 8 anos vivindo do que heredou, mal cuidando, porque os veciños queixanse que as silvas, as cunetas non se limpiaron máis, que entra agua nas casas, que entra agua que lle vai polas reiras abaixo, e que non se limpan as cunetas, que moito pásase por aí, hai 2 tractores do Concello ali parados, e se subcontrata a unha empresa para que vai a limpiar as silvas, é moito máis cómodo. En canto ao plan de emprego, que decía o compañeiro do PP, bueno, Barro de sempre tuvo unha escola taller, unha escola taller que durante moitos anos formou aí xente, escolas Obradoiro, escolas taller. Que se fixo o Bloque Nacionalista? Colleu a escola de música, cambiou na de sitio, e en vez de pensar en facer un auditorio para que aí ensayaran e para que aí tocaran, non, colleu a nave da escola taller, cambiou o nombre, e agora chámalle a nave da música. Eso co candidato son as grandes Bloque inversións. Nacionalista Galego. Bueno, a ver, é que o problema é que cando non se vive na realidade do Concello, pois non se sabe que a semana pasada a motobomba estuvo traballando onde tiña que estar traballando, ou que os tractores municipales están traballando todo o tempo a máximo rendimento. O que pasa é que agora faise moito máis tarefas de limpeza do que se facía antes, moito máis tarefas de desbroce, e entonces por eso precisamos contratar empresas externas que nos botan unha man, e gustaríalle ao señor Landín que evidentemente non se fixera para poder ter razón cando di que non se desbroza, non? Que poderamos adiantar o pago da débeda 2 anos, eso permitiunos manexar moito máis gasto corriente, porque esa débeda que viña desde o ano 2015 non era unha débeda porque se invertira en obras, senón eran deudas con Sogama, deudas con Fenosa e outro tipo de servicios que non se pagaban. Pero vamos a ver, deixouse a Sogama, deixouse a Fenosa ca deuda, porque eran as empresas que podían aguantar o tema. Mantuvemos a capacidade de pagar esa débeda. Pagamos esa débeda. Landín, non ten razón. Pagamos esa débeda 2 anos antes para poder ter recursos suficientes para facerlle frente a posibles inversións. Con todo eso invertiuse máis de 1 millón de euros do remanente en obras, e logo temos agora neste momento capacidade económica para facerlle frente á parte que nos toque para facer unha nova depuradora ou para axudar a acondicionar os terrenos para o centro de saúde. Evidentemente, gracias á capacidade financiera que ten o Concello, porque queríamos ter solvencia para o que poida vir. Vivimos unha época de pandemia, vivimos unha época de crisis pola guerra, e hai que ter sempre as contas saneadas. É evidente que o polígono, no que estuvemos de acordo todos en que se fixera aí no seu momento, o Concello daquela non invertiu un peso que invertiu a Diputación, solo en defender os pleitos que vostedes provocaron, está invertindo
invertindo no polígono máis de 100.000 euros ao ano para que as empresas teñan bonificación no gasto nos servicios para que lle sea atractivo invertir en barro, pois por eso se están asentando aí. Hai outros 100.000 metros de terreno industrial en barro que se poden utilizar e eu creo que a axilidade que temos e o trato que temos con todas as empresas para facilitarlle para que se senten en barro é o que está axudando a que o polígono se encha e evidentemente fondos e recursos é necesario telos por o que poida vir. Devolvemos a palabra ao candidato do Partido Popular. Teño que recordarlle ao señor alcalde que no último pleno preguntámoslle precisamente pola motobomba e dixo que era unha máquina moi bella e que non valía para salir á calle. Entonces, a miña sorpresa é... É unha disculpa. É unha disculpa, perdón. Non é unha disculpa. Mira, a motobomba o que non está preparada, porque é antigua, para enfrentarse aos lumes no monte. Por eso os de Montes non queren firmar convenio conosco a motobomba porque non lle vale. Pero a motobomba utilízase calquera día do ano para axudar a desatascar, para axudar a regar o que faga falta e para darlle servicio ás motobombas de antiincendios se veñen como Alxibe. A motobomba está en perfecto uso, coas rodas adecuadas, a cuestión é, non sirve para traballar no monte porque... Ahora, é a motobomba que ten o Concello desde o seu día que a Xunta lle facilitou. Nada máis. Pero non ten nada que ver. Non ten nada que ver a contestación do outro día, non ten nada que ver con isto. Continúa Partido Popular. Estou falando da contestación que estou lle dou ao noso concelleiro. Aproveito a ocasión para recordarlle que fai un mes ou así, usted tuvo unha invitación do Concello de Medio Rural, do concelleiro, para que optara a unhas axudas. Unha invitación para que presentara e fora esa reunión. Me parece que usted declinou a invitación e non se presentou, ni se molestou en contestar. Mira, cando se pretende sacar fotos desde a Xunta para vender cousas, iso é unha cousa. E a relación entre administracións, Eduardo, e xo saberás, cando estés aí, se é que estás, daraste conta que a relación entre as administracións é moito máis seria que eso. Entón, chegan propostas de líneas de subvención e os concellos acóllense a elas se ven que lle sea interesante e logo a Xunta dá ou non dá, según considera. Pero o feito de que haxa relación entre administracións e de feito a directora de Augas de Galicia, cando estuve con ela presentando o proxecto de depuradora, dixo que estaba perfectamente planificado e perfectamente diseñado para dar servicio a todo o Concello. Agora a cuestión que é que en manexo o diñeiro non é a directora de Augas de Galicia. Entón, a relación coas administracións é perfecta. E eu creo que se viu perfectamente coa Consellería de Sanidade. Que se vendan motos desde a hora de consellerías para ir ou non ir a reunións de fotos non ten ningún sentido. Eu non son un alcalde de sacar fotos, nin son un alcalde de redes sociales. Son alcalde de traballar e de gestionar. Señora Braldes, eu sei moitos anos que teño moto, moitos anos. Pero aparte de eso, teño que dicirlle que se invitan a unha reunión o conselleiro de Medio Rural, o seu deber era acudir e presentar un proxecto para axudas para saneamiento, para o que sea. Eu creo, mire usted, hai a Xunta de Galicia, a través de Medio Rural, move e promove brigadas forestais, con motobombas e talleres e tractores para desbolce. Crea un número de xente de creación de empleo, de posto de traballo, cousa que usted non acude a esos... Non, porque xa vos contestei outro día que a brigada que queren que contrate o Concello xa lle deixamos os cartos para que a Xunta contrate unha brigada máis e dé servicio como é debido con xente profesionalizada. Usted non é necesario. Imos ir co candidato do Partido Socialista, lembrolles que estamos no bloque de Economía, Emprego, Sectores Productivos. Eduardo, creo que non podemos contratar brigadas porque non temos os metros públicos de monte necesarios para poderlas contratar. Eu creo que aí onde está o problema. Xa non o facía Landín antes tampouco. Eu creo que é así, non Landín? Creo que non se poden contratar en barro brigadas. Desde o ano 2007 non hai contratación de brigadas en barro. Non temos os metros de monte ou as hectáreas de monte adecuadas. Creo que é así, pódome enganar. Vale, eu quería... Creo que estás engañado. Pódome enganar, pero eu creo que é así. Eu creo que a última reunión que tuvemos... Vamos con xuntas de montes, pero que non se fai... Seguimos avanzando, está na quenda de palabra o candidato do Partido Socialista, insisto, en que estamos a falar de Economía, Emprego e Sectores Productivos. Bueno, nós creo que temos bastante que decir nesta área, porque nos 4 anos que estuvemos gestionando a área de promoción económica e turismo, a verdade é que nada que ver co que se fixo estes 4 anos. Estes 4 anos se borrou prácticamente todo o noso traballo.
se borrou o nombre da página de Facebook que tiñamos, non se foi a ninguna feira de turismo, e se pudo ir esta última. A feira empezouse tarde, mal e arrastro. De feito, hai unha feira de antes, que xa sabemos cal era, a que debía 70.000, a feira que recaudou 60.000 en 3 meses e a feira que houve que rebaixarlle a €1 ao metro para que poideran volver os feirantes, e oxalá volvan, que é a nosa intención potenciar esa feira o máis posible. En Barosa nos queremos que sea pois o exemplo claro que debemos ter do que é un espacio único para visitar. É único, todos os veciños, todas as persoas que nos están vendo poden saber claramente que Barosa se invertiron ahora unha partida, pero é insuficiente totalmente, e ademais penso que se pudo facer moito mellor. Despois, o apoio á Asociación de Comerciantes e Empresarios, que foi creada agora na pandemia, porque era necesaria, está facendo o traballo das campañas de comercio, creo que hai que potenciala, abrila a todo o Concello, axudarlles máis incluso dese convenio que teñen, pois buscándolles un local, un espacio, dándolles a posibilidade de que teñan unha persoa ali traballando, como noutras asociacións de comerciantes, unha persona que poida axudalos, máis que económicamente, cun apoio para que non teñan que ser os propios directivos os que teñan que andar daqui para alá. E despois, si me quería referir ao tema do polígono. O polígono para nós creo que estamos de acordo. No seu día houve unha loita por sacar ese polígono adiante, puñámonos de acordo naquel pleno, naquela reunión que houve no Concello, os grupos políticos todos. Eu son persoa de moito acordo, Comunidades de Montes e alcalde, portavoces da oposición naquele momento, estivemos de acordo. Aquí eu de botarlle tiros a quen non funcionou. E despois queríache dicir o do... No, pero vamos a ver, perdona un momento solo. Ti ao mellor recordas perfectamente dúas anécdotas, dous detalles. Primeiro, quen levou a xente nos autobuses ao notario a Caldas para ir en contra do polígono? Eu non recordo eso. Non recordas? Eu sí, o señor Abraldo seguro que tamén. No, bueno, vale, pois tendes unha memoria moi lasa. Seguramente seguramente que o señor Abraldes tampouco recorda compañeiros seus de partido metidos nos cazos das palas para que a obra de Barosa non se fixera. Vale, de acordo. Solo eso. Non, déxame falar, por favor, déxame falar. Como lle vas a pedir eso ao Bloque Nacionalista Galego que defenda Barosa, que invirta ali, que hoxe... Acabamos de invertir máis de 100.000 euros. Máis de 100.000 euros acabamos de invertir. Non nos invertiron ao Concello de Barro antes. O Concello de Barro non invertirán. 40.000 non queixón que está ali. Mira, o Concello de Barro ali leva invertido. Barosa era todo privado, desde os muiños hasta os terrenos. Todo aquelo comprou no Concello, comprou todo. E fixo todos os pontes, rehabilitou os muiños. E vos tendes os muiños cheos, son como tendes os baches pechados, a xente por algún lado ten que desahogarse. Entonces, como lle vas a pedir cando estuveron aí tirados nas palas para que eso non se fixera, cando levaron a xente en autobuses a Caldas ao notario? O Parque de Barosa o que é gracias ás alegacións do Bloque. Gracias ás alegacións vosas, financiando, sacándolle a financiación. Non, está completamente equivocado. Está mentindo. Gracias a eso, hoxe día hai carballeiras en Barosa que serían arrasadas por o señor Landín. Hai carballeiras en Barosa que serían arrasadas por o señor Landín. O polígono de Barro trataste de tiralo. Barosa trataste de tiralo. Nos apoyamos sempre, votamos a favor. O Ayuntamiento novo que estades disfrutando fai anos era o Castelo de Landín. E hoxe, se de alguna cousa... Mira, vamos a ver. Se de alguna cousa me arrepento en 32 anos que estuve pola alcaldía adiante, foi de habervos deixado un Concello novo. Se non andaríades a ver como tiñades que poñer un intermitente no Concello vello, porque non cabíades ali. Se de algo me arrepinto é de habervos deixado un Concello novo. Imos devolverlle a palabra ao candidato do Benega que a súa quenda xa se foi introducindo a cuestión tamén da promoción turística a través dos grandes espazos que ten o Concello de Barro como é a Barosa. Decía o candidato a reelección que nestes últimos meses investironse 100.000 euros ali, en que se traduciu polo tanto ese investimento? En melloras da accesibilidade, en melloras de servicios e nunha actuación de mantemento fundamental que non se volverá a facer desde o ano 2011 cando se fixera a primeira fase do polígono e menos ainda do anterior que se fixera nos anos 90. Entón, como non se fixera unha actuación de investimento importante no mantemento, foi necesario facelo ahora.
Bueno, o señor San Martín parecelle que non se fixo nada do que el facía antes no outro mandato, en todo caso, nada importante do que el facía se deixou de facer e en todo caso se fixo máis, non? Cando nos reunimos coa xente do sector empresarial e comercial e da hostelería despois da pandemia, animámolos a que montaran a Asociación de Comerciantes e Empresarios, porque nos parecía importante que eles pilotaran o que son as campañas de promoción do comercio e da hostelería local. E a partir de aí, pois, se transfiren os fondos que gastaba o Concello para que sean eles que nos xestionen directamente, non? E logo, bueno, procúrase manter espacios no camiño como o tema da Plaza do San Amaro, que eu creo que foi unha actuación impecable para que sea a antesala dunha casa, a antesala do Concello para os 100.000 persoas que chegan ali todos os anos polo Camiño de Santiago. Eu creo que é un exemplo de actuación para que o Camiño de Santiago colla moita potencia e ao mesmo tempo rematar con Barosa en condicións para que poidan marchar tamén con bo sabor de boca. E ao mesmo tempo potenciamos o sector primario, o sector do viño todo o que podemos, as promocións que se fan durante a pandemia, facendo campañas de vendemos polo noso para que tuveran visibilidade tanto a hostelería como as bodegas de barro, e eu creo que esos son traballos que se fan adecuadamente para tirar. E con respecto ás escolas taller, hoxe en día os escolas taller non son o que máis emprego crea. Xa fai anos que o Concello está integrado dentro de outros concellos tamén da comarca nos plans integrados de emprego que para ter financiamento de Xunta de Galicia, que contamos con el, son as mellores maneiras de formar xente e de metelas a traballarse directamente a empresas. Entón, esa preocupación, esos fondos todos que estamos recibindo, que nos axudan desde a Xunta a que os xestionemos para que se poida formar xente e que poida atopar postos de traballo directamente nas empresas. Pois seguimos falando de economía, emprego, sectores productivos. Voulle comentar, o sea, a escola taller para min é fundamental hoxe en día, ainda sigue sendo, porque si algo é necesario no país actualmente é xente formada, pero xente formada a nivel albañil, carpintería, fontanería, esos traballos tan necesarios dos que cada día é máis difícil topar. Entonces, a única forma de poder facer que unha persona cree un posto de traballo e poida botar man de é ter unha escola taller, é onde formalos. É a mellor forma, a escola dual, darlle prácticas, eu creo que sí. En canto a inversión dos 100.000 euros de Barosa, pois, oiga, teño que dicirlle que vese moi pouco, 100.000 euros ainda dá para fazer unhas cuantas cousas. O primeiro que teño que comentarlle é isto que vexo aquí, que é o suministro de agua da caseta que puxo como servicios, que iso o único que fai é transformar o entorno, en vez de algo natural, en algo, a caseta que ten do contador da luz, unha obra ali, creo que é algo que non ten moito que ver cun parque natural. A ver, son proxectos aprobados por Augas de Galicia, por Patrimonio, e en todo caso, facer uns baños complementarios dos baños que había foi a mellor maneira que nos tal, e que se utilizan como reforzo para cando nos meses de verán hai moitos visitantes, e iso que ten sentido. E en todo caso, a maneira de facer suministro de auga para eso é adecuada, que se tapará con vegetación e non ten ningún problema. Pero en todo caso, eso está perfectamente feito, ti vas ás CIES atopaste baños, isto está perfectamente feito en parques naturales, bidón de plástico nun entorno natural. Sí, pero que así. Encima blanco para que cree algas. Que se cubrirá. Que se cubrirá. No, eso non cortar os interveña de novo o candidato do Partido Socialista. Pero teño que dicir outra cousa. Rematamos o tempo, terá ocasión de novo, deixamos que interveña de novo o candidato do Partido Socialista para non deixar a ninguén atrás neste debate. Concordamos ca obra de Barosa foi mellorable, é verdade que ese invento de dotar de auga corriente, non Abraldes, eu pareceme... Mira, o proxecto que se aprobou de Barosa estabas ti no goberno, por certo. E votei a favor. Ah, bueno, sei que non te acordabas. Pero do bidón non me acordo. Do bidón non me acordo. É igual. Solo dijo que nese aspecto penso que Barosa merece un pouco máis de cabeza, non? A ver, eu recórdome cando foi o inicio da pandemia, na parte de arriba, había, a ver, o que non podemos é pedirlle a veciños ou a inquilinos de locales que manipulen eles as fosas sépticas que son
San Martín, a súa obriga é a súa obriga no prego que teñen de alquiler. No prego é vaciala. Na súa obriga teñen o mantemento e o vaciado das mantela, fosas. eu creo que é unha cousa que non é a correcta, porque primeiro pode facer precisamente o que non se debe facer, e ali é moi fácil facelo. Teñen que contratar empresas autorizadas. E ali é moi fácil facelo. Iso que marcan os pregos. E ali é moi fácil facelo. Cada un ten a súa obriga. Bueno, eu voume referir basicamente o que queremos seguir facendo para apostar pola cultura, polo deporte, pero sobre todo que cree pois en Barro pois tamén turismo. Nós queremos facer por primeira vez unha BTT en Barro. En Barro hai moita xente que lle gusta o ciclismo de montaña, hai moito monte e queremos crear a primeira BTT, hai moitos rapaces e mozos e mozas que lle gusta moito esta actividade, e esta actividade generaría tamén ao mesmo tempo pois actividade económica. Tamén queremos recuperar esa actividade que creou unha asociación que se creou en Barro naquel momento, que é a Carreira do Camiño, que é unha carreira interesante, algo bonito, distinto, que fixo aquela asociación, e crear actividades como se fixeran nos anteriores 4 anos. É verdade que aquí nestes últimos 4 houve a pandemia e non se puderon facer os mellores eventos deportivos, pero naqueles 4 anos fixéronse eventos deportivos de baile de salón, fixéronse pois tamén por 2 veces un tema de gimnasia rítmica que aquí non hai, encheron o pabellón os 2 días, enchemos os restaurantes de Barro. Cada vez que facemos un torneo no pabellón ou no campo de fútbol generase economía. Hai que intentar ver que o deporte, aparte de ser sano, saludable, pois ao mesmo tempo tamén xenera economía no seu alrededor. Entonces aí é onde realmente debemos apostar por cousas dese tipo en as que tamén deberíamos estar de acordo. Pois falaba o candidato do Partido Socialista da cuestión da cultura e do deporte como ferramentas para dinamizar a economía local e tamén para fomentar o turismo na localidade. Se lles parece aos candidatos, seguimos sobre esa liña, de novo, Xuntos por Galicia. Bueno, en canto ao deporte, eu penso que ao señor alcalde o deporte non lle gusta. E non lle gusta, en primeiro lugar, porque, bueno, el non practica e deixa que no pabellón, pois, as nais este inverno anduveran con rollos de papel higiénico e con toallas a recoller as pingueiras, porque, claro, non se, de 8 anos non se fixe mantemento e chove dentro. Por certo, gastaron 15.000 euros a pedir unha subvención para reparalo no proxecto, un proxecto que por tercos, pois a Diputación foi dos poucos proxectos que non financiou en toda a provincia de Pontevedra. E logo o deporte tampouco lle gusta, porque senón o campo de fútbol de Barro, un convenio que había de cesión de 30 anos coa Comunidade de Montes, pois está como está. Está tirado, dá pena, e máis, penso que hasta renunciaron ao convenio. En vez de ali, pois, o que decía o compañero San Martín, pois desde ciclismo hai moita xente que se dedica ao tema dos cabalos, de plantear ali algo, non, é moito máis fácil. Esa é a cousa particular, esa non é a cousa do Concello. O deporte non lle gusta, o turismo, polo que vexo, as rutas de senderismo de Barosa, pois están totalmente abandonadas, tiñan unhas escaleiras por sitio, uns bancos para sentarse, os bancos están tirados, as rutas están completamente abandonadas, e, por tanto, nin lle gusta o turismo, pero, por favor, déixeme falar. Déixeme falar. Quedan 15 segundos. Bueno, usted non lle gusta nin o deporte, porque o ten abandonado, nin lle gusta o turismo, a cultura, se non é a súa, entre paréntesis, de ir polos colexios a rillarlle a cabeza aos rapaces co tema do bloque e do nacionalismo, a outra cultura non lles interesa. O sea, a romería de San Breixo ten abandonada, non lle gusta, ao do Monte da Chan fixo un convenio ali para restaurar o Monte da Chan e maquinaria pesada por ali, un convenio ali e aquilo quedou destrozado. Así de claro. Así de claro. Tertulianos, vamos a ver. Nós o que procuramos sempre desde que cheguei á alcaldía é un trato igualitario e un apoio absoluto a todas as entidades sociais, culturais e deportivas do Concello. E creo que San Martín, polo papel que ten, si pode acreditar, non? Entonces, nós consideramos que a dinamización que hai no Concello desde que eu son alcalde é totalmente, radicalmente diferente ao marasmo que había cando era o señor Landín alcalde. Entonces, vamos a ir por partes. Evidentemente apoiamos todas as iniciativas e todos os eventos que organiza o Barro CF a nivel deportivo, económicamente, e damos de apoio para tal. Apoiamos todas as entidades culturais que organizan eventos culturais e festivos. Perdona que te moleste. A Comisión de Festas de San Breixo... Perdona que te interrumpa. Eu, por favor, dirixe tamén como candidato do PSOE. Sabes ben que nese colectivo funcionamos, e sábelo ben, de primeira man, que sempre, ademais, eres o primeiro en ser candidato. Serás coñecedor do apoio que o Concello lle dá ao Barro CF, do apoio que lle dá ás entidades culturais
de todo o Concello. Podoche xa adiantar que estes días presentarase unha carreira popular que xa está organizada para celebrar na víspera da Festa do Viño. En todo caso, alégrome agora por fin que o señor Landín diga que hai que arreglar a coberta do pabellón, porque cando plantexamos dixo que era despalfarrar diñeiro, moito diñeiro, que non era necesario gastar aquel diñeiro na coberta do pabellón. En todo caso, a coberta do pabellón será cambiada, será arreglada e todo eso. Sabes que aí errastes no proxecto. No proxecto meteste la pata, votamos en contra porque o proxecto non servía. Ahora, textualmente era non é necesario que están tantos cartos tantos sitios. Entonces, apoyamos todo tipo de iniciativas culturais e deportivas, apoyamos todas aquelas iniciativas que pode haber de outro tipo e eu creo que os colectivos sociais do Concello están funcionando moi ben e dinamizan o Concello porque son entidades especialmente necesarias para axudar as administracións a crear ese dinamismo que eu creo que hoxe en día Barro é exemplo en toda a redonda. Solo un segundo. No, debimos descansar un anaco, a volta a publicidade poden continuar se queren falando destes asuntos, pero agora descansamos un chisco e continuamos de contado no Contrastes Barro. Pois derradeiro bloque deste Contrastes Barro aquí en Canal Rías Baixas. Nesta parte do programa imos falar de políticas sociais, de igualdade, de demografía, de transición ecolóxica, de participación cidadá e de transparencia. Se lles parece aos señores candidatos aquí presentes, comezamos falando de benestar, de servizos sociais e tamén de igualdade. Arranca o candidato do Partido Popular e pregúntolle polas súas iniciativas nesta materia. Bueno, pues nós en materia de igualdade consideramos que, ademais, aparte, tendo unha presidenta da Diputación como temos, que é a líder da igualdade, ademais que creou o sistema, é dicir, unha área de igualdade na Diputación, algo que non había, pois é verdade que todas as accións que poñen en colaboración cos concellos é impresionante. Ademais, aparte aquí, quero agradecer á Diputación, ao Goberno da Diputación, esa lealdade cos concellos. Há unha lealdade que non ten nin o Goberno de Barro, nin a Xunta de Galicia, cada vez que hai un acto público, pois donde non somos convidados, nada máis que algúns esporádicos que lle mandan, pois a nós creo que nos invitaron a un da Xunta, cando estuvo aí Luís, nunha obra que fixo polo Plan Marco, e o Concello que nos invitou, e así que yo agradezco, cando foi a inauguración da piscina e a inauguración da Praza do San Amaro, pero lonxe deso non somos convidados a ningunha cousa que fagan, en cambio si van partidistamente, pois como outro día, unha entrega dun recoñecemento no Muiño de Barosa, se invitou ao alcalde, porque, bueno, só faltaba que non invitaran tampouco, e eu creo que é un proceder moi malo, cousa que non ten a Diputación. Outro día estuve a presidenta visitando cousas aquí en Barro, a min nin me mandaron un mensaje, nin me dixeron nada. Aquí as cousas fanse distintas. Eu creo que debemos facer un cambio, claro, e iso tamén é igualdade. Igualdade son moitas cousas, e igualdade tamén é facer un goberno onde todos teñamos voz e voto, que si o temos no pleno, pero si podemos participar nos actos públicos do Concello. E eu comprométome a que, se eu son o alcalde, crear unha xunta de portavoces e convidarvos a todos os actos públicos que teña o Concello con un convite personalizado para vós e os vosos concelleiros. Políticas sociais e igualdade, agora a quenda de Xuntos por Galicia. Vamos a ver, nós pensamos que a mellor política social que pode ter un concello non é repartir, sei que nos vai a parecer mal a alguén, pois esmolas. A mellor política social que pode ter un concello é crear riqueza para logo poder repartila. Hai xente que non entende de crear riqueza nun concello, entonces van por aí, pois, volvemos ao mesmo, a política da miñoca, sobrevivindo, cotizando para a jubilación e punto. E logo, unha mentira, como moitas outras que acaba de decir o señor alcalde, cando di que para as entidades culturales, deportivas e tal, pois hai un trato con todas. Fai 15 días, ou un mes, en un pleno, un dos concelleiros de Xuntos por Galicia, o presidente da Sociedade de Caza, lle preguntou por algo de cando se repartían, como se repartían as subvencións para as actividades culturales e deportivas en Barro. E nós non repartimos, non se fan convocatorias, danse a dedo, non facemos convenios, non facemos convocatorias públicas. Entonces está mentindo, dalle, di que fai convenios e non hai unha convocatoria pública para repartir a pasta. Entonces esa é a política deles do reparto
dos cartos. E volvemos a decir, a mellor política social que pode ter ningún concello, ningún país, é crear riqueza e repartila, non repartir limosnas. Si ben hai casos puntuales que a xente hai que atendela, non se pode deixar a ninguén tirado, pero na filosofía xeral que eles non comparten, porque persiguen empresas, perseguiron o polígono, persiguen Ence, persiguen todo que sea riqueza. Home, a min, a tipo personal, a min me denunciaron a Apple, a min personalmente, por plantar cepas e poñer uns postes. Por certo, algún día farei público o informe que veu da Apple, porque o señor alcalde xa lle mandei. Pois, grazas, señor Landín, escoitamos ao candidato á reelección do Bloque Nacionalista Galego, que ademais tivo que enfrontarse á xestión da pandemia durante este mandato. Pidolle, polo tanto, un balance do traballo feito dende o Concello en política social e tamén en igualdade. Nós, en todo caso, o que tivemos claro durante a pandemia, como ben dís, que era un momento crítico no cal a política social e a atención á xente que peor estaba pasando era fundamental, non? Os orzamentos do Concello incrementaron en gasto social nestes últimos anos dunha maneira bastante importante. De feito, o último orzamento para política social adicamos o 26% do orzamento, que é moito, non? E, ademais deso, aumentause moito as horas de atención no fogar a xente que máis o necesita, porque pensamos que é fundamental ter ben atendida dentro do que se pode a toda a xente maior e dependente do Concello. Logo temos unha ludoteca que se montou desde que eu estou de alcalde, que temos o orgullo de decir que temos o orgullo de decir que cada ano nos quedamos cortos a hora de ofertar plazas e o que facemos é ampliar o número de plazas para que ningún neno ou ninguna nena quede fora, porque iso permite tamén moito a conciliación e igualdade no noso Concello. E tamén agradecer en todo caso, como decía o candidato do PSOE, todas as actividades que fai nese ámbito a Diputación, as cales non nos sumamos sempre e participamos de forma entusiasta, non? Logo, crear riqueza, evidentemente, que é o importante. Para iso está o apoio todo que se dá ás empresas que se sentan en Barro, pero ademais hai que buscar a maneira de atender a xente que peor está pasando. É evidente, eu contestei outro día nun pleno que nós facemos convenios cas entidades sociais, culturais, de Barro e deportivas e económicas que teñen unha labor social. Eu considero que unha sociedade de caza, esa labor social é escasa, pero que ademais o resto todo, a todo tipo de entidades, aínda que non sean as que teñan os convenios, colabórase con eles a todos os niveles. Mesmo no evento que acaba de pasar este domingo pasado ali, organizado por unha asociación que organiza festas no outono, pois tamén se lle colaborou todo o que se poida, igual que con eles, con todo o mundo. Aínda temos que escoitar nesta rolda o candidato do Partido Popular. As propostas de igualdade son moi importantes para a nosa comunidade, xa que buscan mellorar a calidade de vida da población, promover a igualdade e os servicios básicos con o desenvolvemento cultural. Crear un centro de día ou a Casa do Maior son necesarias para prestar apoio aos nosos maiores que poderán invertir o seu tempo libre en tarefas como cursos, aprender a moverse onlinemente ou tratar de pedir unha cita médica, haber talleres de estimulación cognitiva e entretenementos varios. Crearemos unha casa nido é fundamental para facilitar a conciliación familiar e o cuidado dos nenos pequenos. Para familias traballadoras, dispondrán de unha flexibilidade horaria según as necesidades. Crearemos un centro de información para a muller que suporía un gran paso de cara á igualdade e á loita contra a violencia de género, que nos permitiría o apoio e o asesoramento ás mulleres do noso pueblo. Moi ben, pois continuamos falando de servizos sociais. Solo un apunte. O Concello de Barro xa ten un centro de información á muller, compartido co Concello de Caldas e o Concello de Portas. Hai un CIN de fai 20 anos, igual que a ludoteca que prácticamente non se conoce. Ten máis de 20 anos. Todas as mulleres que precisan asesoramento do CIN teñen un centro en Caldas de referencia que fai máis de 20 anos que funciona. Igual que a ludoteca. Queda aclarado, imos ao candidato do Partido Socialista. Temos que seguir falando de señor Landín, quedou aclarado, grazas, quedou aclarado. É a quenda do Partido Socialista, insisto. Levamos varias propostas tamén en igualdade, sobre todo na conciliación. O que queremos facer é que haxa un espazo Concilia en Barro,
algo que xa fai algún concello para os nenos, sobre todo, como é o Contilinca en Cuntis, unha cousa similar, buscar a maneira de aproveitar incluso as instalacións do colexio e buscar a maneira de crear ese tipo de espacio concilia para que homes e mulleres poidan conciliar a vida laboral. Despois, nós temos unha proposta, a proposta é, unha vez que o centro de saúde pase ao sitio onde se vai facer o novo, pois no antigo centro de saúde pois sería un bo espazo para convertirse nun centro de estancia ou nun centro de día, o que máis acorde fose ás necesidades de Barro. Sabedes que en Barro, na comarca, hai 2 centros de día, un en Cuntis e outro en Portas, e tamén hai que saber as necesidades e as prioridades de gasto que hai que facer, e ao mellor con un centro de estancia é suficiente, ou unha casa do maior. Daremos apoio psicolóxico ao servicio de axuda no fogar, tanto ás persoas que o reciben como aos coidadores. Os coidadores son os familiares que moitas veces necesitan tamén dese tipo de apoio. Apoiaremos a xuventude, crearemos unha casa de xuventude nun espacio que xa existe actualmente, que é onde é a Caseta do Pazo, e crearemos unha zona de ocio para os mozos e mozas para que teñan un espacio e poidan ir ali habitualmente a relacionarse. Esta é unha das propostas máis interesantes que levamos, pero a igualdade para nós tamén se leva a outros eidos, non só a igualdade real entre homes e mulleres, tamén a igualdade entre veciños. E para aí quería retomar unha proposta que vos falei antes dela, non cheguei a levala, que é a igualdade entre parroquias e veciños de parroquias. Temos 2 parroquias que non teñen servicio, nin teñen ninguna casa saneada. Montaremos e sacaremos a concurso público un servicio de recollida de vaciado de Pozo Negro coa previa creación dun censo de todas as casas do concello que non teñen ese servicio. Buscaremos a maneira de cofinancialo entre veciños e concello. Pois seguimos escoitando os candidatos e a quenda de Landín. Vamos a ver, eu solo aclarar este punto último ao señor San Martín, que isto plantexamos xa nós en un pleno o tema de recollida das fosas e dos pozos. Contestación do señor alcalde, eso está prohibido por lei. Bueno, está prohibido por lei, non é incompetencia nosa. Eso ven a lanzar un pouco co plantexamento dunha depuradora para 3.500 habitantes. Barro necesita como mínimo plantexarse neste momento unha depuradora para 5.000 ou 7.000 habitantes, para precisamente hai moitas casas de difícil acceso para o alcantarillado, e ao mellor habrá, igual que se recolle a basura diariamente, pois cada mes, ou cada 15 días, ou cada 2 meses, habrá que ir a vaciar os pozos a esa xente. O que si non pode ser é que estén vertindo. Bueno, pois fai uns días no San Amaro, o alcalde di que ali quedou unha plaza con niquelada, había dito da presidenta da Diputación, e aquilo quedou inmellorable. Recolleron ali por presións uns tubos de alcantarillado, os meteron ali nun pozo, que fixeron uns pozos, e aquilo está vertindo ao regueiro. Nós fomos ali, o denunciamos, e penso que de noite, nunha madrugada, a madrugada seguinte ou a outra, pois Seprona pasou por ali, e logo apareceu un pozo ou un camión a vaciar aquilo que está vertindo directamente. Aquilo era unha vergonza, pero claro, como andamos a salto de mata, pois andamos salto de mata, non hai un plantexamento integral para o Concello de Barro, non o teñen, non o teñen, non hai. Tamén entenderás, Landín, que tamén se fai aquela obra que se fixo, que é unha obra moi interesante. De que? E se non se fai unha solución, é dicir, ese saneamento para min é o máis importante daquela obra. Pero entonces non virtas, non conte, non, terá que funcionar ben, pero eu creo que esa foi unha actuación boa. Pero aquilo aos 15 días está vertindo por regueiro. Imos co Bloque Nacionalista Galego. A ver, darlle solución a un problemática que había complicada no San Amaro co tema saneamento. En tempo récord, con investión directamente do Concello. Que fora impecable e que che veñan inspeccións de Augas de Galicia que che diga que está funcionando de maneira impecable e que en todo caso o sistema que polas choivas que houve todo ese tempo no terreno de drenaxe, pois é o que salía tal, pero, dende logo, cando foi ali do Seprona, dixeron, pero isto é un cachondeo. A denuncia do señor de Landín é menor, non iba nada por río. O sea, que vaya directamente por río. Vamos a seguir. Continúa, Bénega. Seguimos co Partido Popular. É evidente que é necesario traballar moito co tema da conciliación, da igualdade,
e demais. Aquí temos máis temas neste apartado, como é, por exemplo, da transición ecolóxica, creo que tamén é un tema moi importante para tratar, non? Con el iremos de contados. Nos levamos traballando xa estes anos bastante tempo nese aspecto e creemos que tamén é unha maneira importante de ir mellorando a calidade de vida da xente e ao mesmo tempo aforrando custes económicos. Con respecto á depuradora, e ese tema de recoller para verter, hai un problema. Hai que dicirlle a Augas de Galicia se che deixa facer eso, que ese é o problema. Que non deixa Augas de Galicia, Augas de Galicia é unha empresa, faino, pero non o fas ti cunha cisterna como propoñía o Partido Popular. Eu non estou dicindo eso. Ti ben sabes que con Tucho, ben sabes que Urbaser, calquera empresa destas, o que hai que facer, primeiro, que che propoño eu, aos veciños, un censo, que é fácil de facer. Un censo de fosa séptica é un censo... Son empresas autorizadas as que poden facer. Pero a idea que... Vamos co de... 400... Aclarado quedou, continúa ben. Vamos a explicar o tema. A ver, vamos a explicar o tema que así os veciños poden entendernos tamén. Aclarado quedou, aclarado ben. No teu turno, se son 100... se queres, sigues con eso. Vale, aclarado quedou, venida. Vamos a ver, xa se executou un dos proxectos de 100.000 euros, está en execución outro de 200.000 e o Concello conseguiu outro 220.000 euros de fondos europeos para realizar outro proxecto máis de cambio da iluminación pública. Eso quere decir que máis da mitade do alumbrado público vai estar con sistemas novos de luminarias LED, con cuadros cambiados, o cal permite un aforro importante en cartos e ao mesmo tempo permite un tratamento moi respetuoso co medio ambiente ou non ter que gastar enerxía creada con medios pouco convintes para o que é hoxe en día a transición ecolóxica. Imos co candidato do Partido Popular, xa introduciu o candidato do Benega a cuestión que ia introducir eu en breves momentos das políticas enerxéticas da transición ecolóxica. Pode ser que o candidato do Partido Popular rematar aínda con servizos sociais e senón falar xa destes asuntos. Quería recordarlle, señor alcalde, que fala moito de Augas de Galicia, que ten unha boa relación, con máis motivo para tocar a conselleira e que lle bote unha man de vez por todas para que nos poña a depuradora e acabe o saneamiento. Unha cousa son as relacións cos técnicos e cos directores tal, e outra cousa son as relacións políticas da administración de outra maneira. Non vai a ningún lado, a realidade é esa. Algún lado tenemos que... Non vai a ningún lado. Continúa Partido Popular. Bien, nos, aparte de en igualdade, crearemos un monotaxi, unha proposta que temos para poñer en funcionamiento para todas aquelas persoas que están en situación de dependencia, sería gestionada pola asistenta social un bono máximo de 10 viaxes ao mes para o noso concello. Todos aqueles que non dispoñan de coche propio, así poidan ter acceso a ir ao concello para facer de compras ou ir ao médico ou facilitarlle calquer tipo de trastorno que poida ter. Sería unha forma de mellorar a calidade dos nosos veciños para que tuveran uns accesos e uns servicios básicos e culturais. Bueno, pois xa introducía o candidato do Bloque Nacionalista Galego a cuestión da transición enerxética e das políticas medioambientais. Seguimos falando, se queren, os candidatos desa cuestión e tamén de transparencia e de participación cidadá nestas dúas roldas que temos aínda por diante. Falamos de todos estes asuntos. Agora arranca o candidato de Xuntos por Galicia. Bueno, acabamos de oír ao alcalde presumir da aforro enerxético, cambiar bombillas de alto consumo por bombillas LED, pero ao final consumirán menos corrente, pero si a consumen. Fai uns días, en un pleno, dos plenos seguidos, vemos como o Concello de Barro se opón, bueno, o Concello de Barro non, o grupo de goberno, se opón a enerxía eólica. Bueno, os coches eléctricos, as bombillas, ainda que consuman pouco, pois consumen energía eléctrica. Plantexamos aquí, plantexamos xa no pleno, de onde pensan sacar esa energía eléctrica. Eu decía un pouco irónicamente que o Grupo Boluda e máis están importando de China contenedores de electricidade. Pois claro, a eólica non a queren. A da marina xa nin falemos. Bueno, pero na queren nos montes, opóñense en Barro hasta cando as eólicas van en outros concellos.
Opóñense que supostamente por ali vayan a pasar os camións co material para as eólicas. Non queren as eólicas, as hidráulicas hai que dinamitar os embalses, da nuclear xa non falamos, porque iso é un atentado, e das térmicas, que son as fontes que se conocen de energía, pois eso, as térmicas pois contaminan moito, é certo, pero as hidráulicas, as eólicas e as nucleares, bueno, pois que me digan unha alternativa. Por certo, fai uns anos a secretaria xeral do Bloque propoñía o doble de eólicas cando estaba no goberno do que agora se está facendo entre o goberno central e a Xunta. Imos de novo co Bloque Nacionalista Galego. Sí, para aclarar simplemente este punto, non nos opoñemos á enerxía eólica. O problema é que, tal como a están diseñando, imos a ser a autopista de entrada de toda a maquinaria pesada, destrozando o casco urbano e rompendo a convivencia cidadá dos veciños e os equipamentos dali de Barro. Entonces, o que se aprobou outro día no pleno foi que o que non consideramos é que o paso de toda esa maquinaria pesada non é o casco urbano do San Antoniño. Pero non vai a pasar por San Antoniño, se non ten acceso por ali. Vale, pois é o que está diseñado. Se non te enteraches ainda, está diseñado en algún lado eso? Bueno, non minta, onde está diseñado? Ten usted algún papel que diga que o suministro de material vais a pasar por ali? Ten algún papel? Deixamos que continúe o candidato do Bloque Nacionalista Galego. O outro día no pleno nos decía que non había ningún dato. Deixamos que continúe o candidato do BNG. Pero que minte. Seguimos, non. Según fala, deixamos que continúe o candidato do BNG. Según fala, se non pasan por ali, todos encantados. Según fala, se non pasan por ali, deixamos todos que fale o encantados. candidato do BNG. Pero minte, seguido. Estamos falando aquí de transición ecolóxica, demografía e partición cidadana e máis, non? Hai un dato que coñecemos non fai moito, que eu creo que nos enche de satisfacción ao goberno municipal, é que case a mitade dos veciños e veciñas están por debaixo dos 44 anos e somos o segundo concello en población máis xoven da comarca, non? Entón, eso augúranos moi bo futuro para Barro. E, ademais, vemos que o Concello de Barro se está convertindo sempre nun concello de nenos e nenas, onde hai un porcentaxe de población infantil moito máis alto que nos concellos de arredor. E iso quere dicir que viven a gusto e que as familias ali atopan o que buscan, non? E ese porque é unha maneira de enfocar as políticas municipales para que esas familias con nenos e nenas sintan que teñen ali todos os servicios e nesa línea seguiremos traballando. Nós, desde que estamos gobernando, o que facemos é un trato igualitario a todo o mundo, tanto sean veciños e veciñas como entidades sociales, algo que antes non pasaba, e todos os anos, salvo a época da pandemia que nos cortou ese ritmo por circunstancias obvias, facemos asambleas cidadáns, onde temos un contacto directo con toda a cidadanía para poder explicar o que estamos a facer e escoitar as súas demandas tamén. Eu creo que a mellor maneira de ter transparencia e participación cidadá de forma directa que se pode ter. Eu creo que ter transparencia é algo máis, o sea, creo que temos que sacar cousas do caixón e poñelas no mercado, o sea, tratar de buscar empreo, tratar de buscar medios, donde sea, para que a nosa vida cotidiana sea cada día máis fácil. Eu creo que é un pouco de ter unha transparencia. En canto ao empreo, e volvemos a falar dos postos de traballo, porque é algo que é moi necesario, pois, olla, teño que facerlle unha pregunta que xa se fixo no seu día e usted non quiso responder. Con respecto a ENCE, algo que está aí, que usted non está de acuerdo, que o seu dirigente, a súa directora política, a señora Pontón, non cree en ese proxecto, eu teño que preguntarlle a usted por todos aqueles veciños de Barro que traballan directa e indirectamente, en que postura está usted en este momento? Pois é unha postura moi fácil, e cando o señor Landín estaba no PP, tamén falamos xa desto, no seu día creo que todas as forzas políticas de Barro estábamos de acordo en que non queremos a ENCE en Barro. En Barro non está. Non queremos a ENCE en Barro. Eso foi no que quedamos todas as forzas políticas. En Barro, claro, porque houve un momento, por alusións, que para desprestigiarme a min e ao polígono de Outeda, se lle vendeu aos veciños, naquelo, que agora non recordo ao señor alcalde, cando levaban os veciños ao notario a Caldas, e se lle iba vendendo, entre eles, un conselleiro do bipartito, non me acordo como se chama, porque non vale a pena ni acordarse del, vendéndolle aos veciños de Barro, sobre todo a zona de Curro,
que aquel polígono era para traer a Ence. Eso foi o que se vendeu. E agora veñen, que minten seguido, contradicións, importalle os escrúpulos, co Partido Socialista. Pasaronnos por ningún lado. Partido Socialista. Eu penso que a transición ecolóxica non é só poñer bombillas, hai máis cousas, non? Hai cousas moi importantes. De feito, firmamos a principios ou fai un tempo, firmouse un acordo por o Pacto Non Contaminación ou algo así parecido. Chámase o Pacto polo Clima. Pacto polo Clima, si, teño aquí anotado. Pero Pacto polo Clima, Pacto pola Non Contaminación, como así fan todos os coches que ten o Concello, que non se fixo nada por cambiálos a eléctrico, que sería o idóneo, dando exemplo o Concello. Aí tamén queremos facer unha proposta, unha proposta que vai relacionada co tema do urbanismo, que non tocamos nada do urbanismo, e quería deixar esas pinceladas. En urbanismo, falar de urbanismo non, en taxas, que nós queremos e propoñemos que se lle faga unha rebaixa a todos os coches eléctricos no imposto de circulación, que se cree unha ordenanza propiamente para eles, e despois tamén crear tamén unhas exencións de un porcentaxe do IBI e unha porcentaxe do ICIO para aquelas construcións que levan placas solares, para as casas que van levar placas solares. E tamén quería facer unha reflexión de que o último proxecto do pabellón, un dos motivos polo que non lo deron é porque precisamente en eficiencia enerxética, transición ecolóxica en si mesmo, pois non levaba prácticamente nada. Entonces penso que agora vai ir a pleno estes días o novo proxecto, oxalá non lo den, eu espero que non lo den, deseo que non lo den, e oxalá leve todas esas cousas recollidas, e non quería acabar sin decir que nós gustaríanos completar ese proxecto, se somos quen de ter o goberno de Barro, de gobernar e de ter a alcaldía, de proxectar unha humanización desa zona, dotar o pabellón dunha cafetería, unha vez que a cafetería do Plaza cerre, e facer un parque infantil na zona do camping, ao lado do camping, cunha tirolina que non hai ningún en Barro, excepto no da comunidade de Montes de Curro. Bueno, pois así chegamos ao remate desta terceira parte do programa, así que é o momento, 2 minutos finais, 60 segundos para cada un dos candidatos aquí presentes, para que se dirixan aos seus veciños e veciñas. Recórdolles que nesta parte do programa non poden facer mencións ou críticas aos seus contrincantes políticos, pídolles, polo tanto, unha mensaxe limpa e sen críticas ou ataques aos seus contrincantes. Nesta parte do programa arranca o candidato de Xuntos por Galicia. Ten vostede eses 60 segundos a aquela cámara. Bueno, pois eu quero dirixirme a todos os veciños e veciñas do Concello de Barro para dicirlle que xa me conocen. Eu botei aí un montón de anos, é certo, pero podo dicir a verte claramente, o 80 ou 90% do que hai en Barro, servicios, infraestructuras, pois foi feito neses tempos. Foron 8 anos que votamos agora aí. O que se fixo foron baliños, unha festiña, limpiaron a cuneta mal a poder ser por unha empresa privada. Eu, desde aquí, me comprometo a retomar a creación de riqueza en Barro, a creación de servicios, e volver a traballar, a colaborar con todas as administracións, e a ir de porta en porta, o que me decían a min antes, que parecía un pedigüeño andando na Xunta, na Diputación, ao Estado. A motobomba, por exemplo, de que presumía fai un pouco o alcalde, fai uns anos renunciaba, pois é unha concesión do Estado da época de Felipe González. Eu me comprometo, sei facelo, e non me cae. Rematou xa o seu minuto de intervención final, e a quenda agora do candidato do Partido Socialista. 60 segundos a aquela cámara. Moi boas noites, veciños e veciñas de Barro. Sabedes, moitos que me coñecedes, da miña accesibilidade como persoa, o meu teléfono o mandei nesa carta que enviamos de pre-campaña, e sabedes que casi todos os veciños e veciñas de Barro tedes ese número para chamarme. Eu estou a vosa disposición para ser o próximo alcalde de Barro, para gobernar Barro, para gobernar un Barro para todos e para todos, para Curro, para Barro, para Agudelo, para Baliñas, Perdecanai e a Portela, e para facer uns proxectos e crear que todas as parroquias sen iguales. Levaremos o alcantarillado a Baliñas e Barro, que non teñen ninguna casa saneada, e faremos na Praza da Crega un auditorio aberto que será unha das obras máis importantes que se farán nos próximos 4 anos, ademais de apostar por unha depuradora e unha recollida de vaciado de pozos negros e fosas sépticas en todo o Concello. Contamos con vós e esperamos contar con ese gran apoio para a miña lista, que é unha lista
a mellor lista que se presenta en Barro. Grazas, señor San Martín. Minuto final, pero candidato do Partido Popular, 60 segundos, aquela Cámara. Como candidato do Partido Popular, presento a alcaldía de Barro como alternativa ao goberno actual. Somos un equipo renovado que queremos poñer a Barro no bo camiño. Queremos que este pobo crezca en infraestructuras, economía e empleo. Para iso acudiremos a todas as axudas e propostas da Xunta de Galicia, da Diputación, que beneficiarán o noso Concello. Temos un equipo e un proxecto disposto a facer realidade o noso programa e facer realidade un centro de día, a urbanización das Baladas e as millores do Parque Natural de Barosa. Facer realidade tamén as nosas propostas de formación profesional no Concello e potenciación dos polígonos. Por iso, veciños e veciñas, queremos que este 28 de maio pediros que depositedes neste equipo o voso apoio e confianza. Entre todos vos, Barro estará no bo camiño. Grazas, señor Ruadas. Imos agora con minuto final do candidato á reelección polo Bloque Nacionalista Galego. Temos tedes 60 segundos aquela Cámara. Presentámonos ás eleccións do 28 de maio cos deberes feitos, pero temos aínda moito que facer. Temos que seguir avanzando. Temos que ver feita a nova depuradora. Temos que traballar para conseguir un centro de día nos terrenos do antigo centro de saúde. E temos, ademais, que seguir apoiando as empresas para que se asenten no noso polígono e creen riqueza. Seguiremos mellorando os accesos aos núcleos para que cada vez sexa máis atractivo vivir nas parroquias. Sabemos o que queremos facer, precisamos o voso apoio. Seguiremos mellorando os espazos públicos e queremos que cada vez se viva mellor no noso Concello e queremos que cada vez este máis orgullosos de vivir en Barro. Contamos cun gran equipo, un equipo cheo de ilusión e con ganas de traballar para seguir avanzando da man de todos e todos vós. Confiamos no voso apoio para que Barro siga avanzando de cara ao futuro. Grazas, señor Abraldes, grazas aos 4 candidatos por participar esta noite neste Contrastes que dedicamos ao seu Concello e sorte nese 28 de maio. Pois así poñemos o punto e final a este Contrastes Barro. Antes de marchar, voulles lembrar as vindeiras citas que teñen aquí connosco en Canal Rías Baixas. Mañá xoves vai ser a quenda do Concello de Moraña, xo están a ver aí en pantalla. O vindeiro venres, Contrastes Cuntis, e o luns xa da semana que ven quenda pro Concello de Meis. Continuamos, polo tanto, percorrendo todas as nosas comarcas, convidando a todos os candidatos e candidatas. Graciñas por estaren aí, boa noite.